Gracias pola invitación. Está falando xa moita xente do acto. Voume limitar a unhas palabras e reparar no poder da poesía, nesa imposibilidade de prohibición da poesía, do xeito en que a poesía sobreexiste a escrita e se convirte en oralidade. Vou a busca dun poema e encontrome o comandante Moreno bebendo viño de Vilachá nunha taberna. Saudámonos e sentámonos xuntos. Il di que o viño de Vilachá ten un fondo de lousa e intensidade de érbedo. Eu pido outro viño para comprobalo e, efectivamente, percibo a lousa e o érbedo cunhas notas astringentes, digo, para facerme o interesante, que me lembran os morotes. Efectivamente, reafírmase o comandante Moreno, e xa máis confiado, o comandante Moreno dime que estivo unha temporada a tratamento. Os párpados hinchados, as enrugas, acubulladas as enrugas na comisura dos labios, como o envoltorio de un caramelo, confirman unha temporada de alleamento. E, ademais, di o comandante Moreno, quedei no paro. Increíble. Despois dunha longa conversa, pregúntolle si el, como activista e como protagonista dun poema, busca a beleza. Il arquea as cellas. Non busco nada. Espero con paciencia a botánica. Eu sosteñolle a mirada. Tamén hai plantas que esperan as súas víctimas. Il sorrí. Claro, as plantas carnívoras. Pero vostede cree que por ser carnívoras as plantas son máis intelixentes. Eu fago moi interesante. Os últimos estudios científicos aseguran que a carne, o canibalismo, foi esencial pro desenvolvemento do cerebro humano. El mírame fixamente. Repare nunha cuestión. Hai plantas carnívoras, pero non hai plantas herbívoras. As plantas non se comen entre sí. Recoñezo que esa era unha cuestión na que eu non reparara. E digolle, recoñezo, comandante Moreno, que esa é unha unha que nunca reparara. Pois, querido amigo, é unha cuestión moi interesante. Alimentar as especies ca carne da súa propia especie. Últimamente está moi de moda. Os enxeñeiros da alimentación aseguran que así as especies producen máis. Sempre me preguntei se cando comes carne, comes a memoria de esa carne. Se hai unha memoria que non nos pertence, que está na carne. Unha memoria que non é nosa, pero que está imbuída en nós porque forma parte da fame da nosa especie. Digolle, comandante Moreno, está falando dunha caste de sobrevivencia? En absoluto, querido amigo. O poeta que busca inmortalidade é o poeta necio. Busco outra cousa. Falo da especie, do canibalismo. A especie, o canibalismo.